Hoxe, a última hora da mañá, os aspirantes para cubrir a praza de auxiliar administrativo no concello de Chantada esperaban o turno de chamadas nas dependencias municipais para realizar a entrevista curricular. Último paso para conceder esta plaza de carácter temporal. Previamente á entrevista, o xurado cualificou os méritos de cada un dos aspirantes. En total presentáronse 17 das 33 persoas admitidas na convocatoria. Os nervios estaban presentes na maioría, e máis para os que realizaban por primeira vez unha proba deste tipo, para quen a tranquilidade chegou unha vez rematada a entrevista. A pregunta que fixemos non podía ser outra que como foi a entrevista. Bueno, contame que tal. Bueno, pois ben, eu xa veño de facer a entrevista e a ver que pasa ahora. Bueno, foi difícil, preguntaronche algo... Bueno, un pouco de conhecementos, do que o currículum xa o teñen, entón non, máis que nada algo de conhecementos. Que é unha plusvalía, como se executa un presuposto ou que son os periféricos nun sistema informático foron algunhas das cuestións polas que preguntou o tribunal. Preguntas que moitos dos aspirantes consideraban que non deberían ser formuladas. Aí nas bases pon que en ningún caso se vai a preguntar sobre conhecementos nin temas personales dos aspirantes, pero despois tamén se entende que no currículum, que é unha entrevista curricular, entón que no currículum pos que tes uns certos coñecementos e por eso fan as preguntas para realmente demostrar si tes esos coñecementos, en principio. Unha polémica que nos levou a consultar as bases da convocatoria, que textualmente din: los aspirantes serán entrevistados por el Tribunal de Selección al objeto de profundizar sobre los méritos alegados por los mismos y en ningún caso sobre conocimientos u otras situaciones personales de los aspirantes. Tamén falamos con un membro do tribunal que manifestou que se formularan as preguntas segundo os méritos alegados e considera que as cuestións formuladas correspóndense cos mesmos. Pero volvemos cos aspirantes, porque de todos os presentados tan só un será o que acade a praza de auxiliar administrativo no concello de Chantada. Como o resto, Alba terá que esperar ata mañá para saber os resultados desta convocatoria, resultado que se exporá no taboeiro de anuncios do concello. Eu estou contenta e por lo menos é unha nova experiencia, algo que nunca fixera, e con nada xa viña, entón, a ver agora. Bueno, sodes moitos para unha única plaza. Sí, a verdade é que sí, é moi difícil, e hoxe en día máis, pero bueno, a ver que pasa, porque buscar traballo é un gran traballo. Por outra banda, recordar que o venres 3 de febreiro realizaránse as entrevistas para a Praza de Arquitecto, o día 7 ás da Praza de Turismo e o día 8 ás das 3 prazas de peóns de parques e xardíns.